boas tardes, xa casi boas noites, compañeiras e compañeiros da Agrupación Socialista de FENE. Estes serán, estive por aquí. A situación da Covid imposibilitou que me poidera ter encontrado con vosco presencialmente e temos que deixar ese encontro para un futuro que esperemos que coas vacinas e coa recuperación da normalidade poida ser o máis próximo posible. En todo caso, estive co Grupo Municipal, coas compañeiras que están no Goberno Municipal facendo unha magnífica xestión de políticas de progreso e trasladaronme e explicaron cales son as inquedanzas, cales son as preocupacións dos veciños e das veciñas de FENE. Sabemos que estamos nun momento dunha crise profunda, que temos moitos retos como partido para mellorar o noso país, a nosa Galicia, tamén a nosa provincia da Coruña, en concreto FENE, e entre todos e todas temos que poñer o millor de nós mesmos para sacar adiante a cidadanía, para conseguir resistir unha crise de tanta profundidade. É o momento da altura de miras, é o momento de poñer en valor aquello que nos une, é o momento de poñer en positivo todo o que poidamos facer para defender a unha cidadanía especialmente a máis vulnerable que ten tantas dificultades. Ese é o ADN do Partido Socialista de Galicia, ese é o ADN dos e das socialistas en España, en Galicia e en FENE. Así que vos envío a todos unha aperta con todo o meu agarimo, con todo o meu aprecio, a traballar moito dende a esquerda, dende o socialismo democrático, por FENE, e espero dentro de poucas semanas ou poucos meses poder estar aquí de novo e poder compartir con vos con diálogo, conversas de forma presencial. Moito ánimo e moita forza socialista. E moi bonita sede, por certo, que están remodelándola e poñéndola en perfecto estado.